Ola, que tal, como están? Nos preparados para abrir un día máis o Faladoiro Comezamos, como sempre, con saúdos a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión e tamén os que o fan a través de Radio Obradoiro e a través do canal 27 Barbanza Oxe, temos que empezar, non pode ser de outra maneira por Cataluña O Tribunal Constitucional vende e suspende a aplicación das taxas xudiciais e o imposto aos depósitos bancarios do Goberno Catalán e iso súmase a suspensión do euro por receta que coñecíamos onte, así que está Artur Mas, que vota fume, di que o goberno vai a saco contra Cataluña que quere asfixiar as súas finanzas e pídelle alternativas se non acepta o seu proxecto soberanista. Por aí empeza, como digo, a tertulia, pero tamén imos falar hoxe da situación das forzas políticas en Galegas a falta de tres días para que comece o Congreso do PPDG que vive un momento ben distinto o que lle toca o PSDG e o Bloque Nacionalista Galego. Logo falaremos dese asunto cos nosos tres convidados. Están con nosco os xornalistas Ana Peón, que tal Ana? Ben vida e Moncho Paz. Hola Moncho. Vale que tamén consultor e o profesor de secundaria Néstor Rego, Hola, Néstor, benvido un día máis. Bueno, digo eu que empezamos eh con Cataluña porque hai varias cuestións que comentar, está por unha banda esa suspensión cautelar do euro por receita, do imposto aos de depósitos bancarios, das taxas eh xudiciais, está o debate sobre a soberanía, eses cambios que se introduciron nessa declaración que se vai votar no no Parlament, na que xa non se fala do estado propio dentro da Unión Europea, senón dunha consulta de autodeterminación, e está tamén o tema da investigación sobre a presunta corrupción dos dirixentes cataláns, supostamente tamén por parte de Artur Mas e da familia de Jordi Pujol. Bueno, en relación ca situación das finanzas, por empezar por algún sitio, oxe dicía a líder de UPyD, Rosa Díez, que o mellor o que hai que facer é deixar caer o goberno de Cataluña para que non caia precisamente Cataluña, non? E logo está pois, pues, o que dicía Artur Mas, non? Que o Estado non lle convén que Cataluña poida chegar a unha situación de, de quebra. Bueno, eu pregunto vos con quen concordades máis e como vedes un pouco pois, pues, o que está a pasar eh, nesa comunidade? A ver, Néstor, por exemplo, para empezar. A ver, eu creo que efectivamente hai eh, unha atitude por parte do Goberno Central de acoso a decisións que entran dentro do ámbito competencial do, do Goberno catalán eh, e que, se mm, si non teñen ese objetivo, desde logo teñen a consecuencia directa de minguar ainda máis a capacidade eh, económica e, por tanto, a capacidade de reacción do propio Goberno catalán. Non? non deixa de sorprender que con todas as medidas eh, antisociais, antipopulares eh, que está a dotar o Partido Popular desde o goberno español o seu objetivo se o euro por receta pero curiosamente eu que estou en contra do euro por receta vexo que eh, a, a, a digamos a razón que esgrime o goberno central non é que isto supoña unha carga social máis para as persoas que teñen que eh, recibir medicamentos, que sería, digamos, unha posición progresista, non? O único argumento que utiliza é que iso non é competencia do goberno catalán, non? Pero máis sintomático e máis claro aínda é o que ten que ver co a eh, cos cos impostos co co, co gravame, uh -huh. eh, dos depósitos bancarios, non? Que é claramente unha medida um, progresista, unha medida que en todo caso supoñería eh, ingresos provenientes das, das grandes fortunas, claramente, e que, eh, que tamén é cuestionada por o goberno central e eh, é suspendida. Non? Ben, pois eh, eu creo que queda moi en evidencia, por unha parte, ese interese digamos, de afogar eh, as posibilidades económicas de Cataluña e de coartar calquera decisión que supoña autogoverno, E por outro lado, con esta segunda medida tamén queda moi claro que o Partido Popular non ten inconveniente en cargar as custas da, da crise nos traballadores e traballadoras, nos parados e paradas, nos subirados que teñen que pagar eh, pois as, os, os medicamentos, pero eh, nin falar de tocarlle as, as grandes fortunas. Non? As ICAP siguen eh, tributando un porcento e, polo tanto, pois eu creo que é evidente a opción de defender os ricos e maltratar os pobres, non? Bueno, Néstor, que concorda aquí máis con Artur Mas, a ver, Ana é moncho. Bueno, Ana, por exemplo. Eh, Eu creo que Artur Mas e os dirigentes del Govern catalán en este momento deberían tener mayor sentido de la responsabilidad, porque en una situación económica como en la que está atravesando el país como en la que está atravesando Cataluña, esta situación de caos en la que está llevando a la comunidad autónoma lo único que hace es perjudicar Eh, no solo a España, sino a Cataluña. Hoy viene un... publica varios periódicos un informe del Instituto Elcano uh -huh. sobre la visión de la marca España y la marca Cataluña y se está viendo que tiene mejor... Imagen España que Cataluña, que la imagen que se está dando en los países de la Unión Europea de la situación catalana es cada vez peor. Entonces, en primer lugar, eh, debería eh, ser responsable. Y lo que no puede caer es en esta actitud victimista, Artur Más, de cuando hay un problema en Cataluña, eh, la culpa es del gobierno español que nos asfixia. Oiga, usted eh, durante estos años se ha preocupado por arreglar los problemas de los catalanes. No ha hecho absolutamente nada. Durante estos años ha habido... Un debate primero sobre temas estatutarios. Ahora, han pasado unas elecciones que se han centrado en el tema de la soberanía, no soberanía, y el tema de fondo, que es el que preocupa a la mayor parte de los ciudadanos, que es la crisis económica, no se echa absolutamente nada. Este discurso victimista de que nos ahoga España, acabamos de ver ahora que se acaba de inaugurar el último tramo de AVE en Cataluña, donde están unidas todas las ciudades por AVE hasta la frontera francesa. Y eh, Sin embargo, en Galicia, eh, desde Cataluña, eh, incluso denuncian ante la Unión Europea que hay inversiones para que Galicia un montón de años después tenga, o sea que este discurso de, del victimismo es falso y los datos demuestran además que Cataluña recibe mucho más de, del Estado de lo que aporta en estos momentos y respecto al euro por receta, eh, habla estos Rego de, de esta contradicción que yo también quiero poner de manifiesto. Eh, cuando en el caso de Cataluña eh, se recurre ante el constitucional, se dice, bueno, es una invasión de competencias. En cambio, en el caso de Madrid, donde el gobierno del Partido Popular eh, ha implantado el euro por receta, por digamos las fuerzas progresistas o de la oposición dicen que lo que quiere Ignacio González es cargarse el estado del bienestar. Entonces vamos a ver que se aclaren cuál es la posición. Si lo hace Madrid es porque se quiere cargar el estado de bienestar bienestar, quiere privatizar, etcétera, etcétera. Y si lo hace Cataluña es una invasión de competencias. Que se aclaren las fuerzas de la izquierda de qué es lo que está pasando. Pero a Ignacio González le están diciendo eso. Vamos a ver. Que é o tema, Según sea, o color político, é unha cousa ou outra. Pois pues eu creo que hai unha incoherencia tamén en ese no, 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 en ese discurso. N n Néstor, antes antes de que sí. respondas, que sei que queres dicir algo, pero sí. sí. quero saber a postura de Moncho porque as cousas son moi sí. divergentes e quero saber un pouco o sí. posicionamento sí. de Moncho. Si, sí, vamos a ver. Eu eh cos con respecto ao que manifestan os os que lo acompañan esta esta noite, eh, Pues estou de acordo con Néstor nunha cosa, es decir, eu tamén estou en contra da -me medida do Europarzeta, pareceme unha medida a todas as luces neoliberal pero tanto en Cataluña como en Madrid estou de acordo co Ana na actitude victimista do goberno catalán pero eh, creo que hai un debate de fondo que non estamos a tocar que é moi importante que é o, o volver ao debate dos equilibrios territoriais a volver ao debate do reparto de competencias eh, que precisamente enlaza con esa actitude victimista que está a dotar a turmas que na miña opinión metou nun xardín que do, do cal non sabe como sair Bueno, pois a ver por aquí, sobre ver, o debate no, no, territorial eu, e a soberanía. Eu primeiro en relación co do euro por receta eu teño claro, non teño nin má dúbida, estou en contra do euro por receta. Eh e creo que o dixen xa de partida. Eu, o que o en que, que, que o que critica o goberno español no, en ao no, no, constitucional. No, no, <laughs> no, non fixo ben por unha razón, oh, porque oh, non oh, recorre porque esa se, se esa unha medida eh digamos antipopular, recorre porque entende que non é competencia do goberno catalán. Por tanto, está eh, digamos, eh, partindo dunha posición centralizadora non está partindo dunha posición de defensa dos intereses populares. Entón, porque se porque... a Ignacio González portanto, de que o que, lo que critico... está facendo en Madrid es privatizar e cargarse o Estado de Bienestar, pero estar. que... es que es unha incoherencia porque é a mesma medida. Pero, pero, sí, pero a medida de Ignacio sí. González está recurrida pues, tamén por Popular. Sí, no está recurrida, por decir certo, que... creo, aí. Anunciaron que iba a ser recurrida. Sí, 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 está, no no hay, está recurrida, pero, non hai pronunciamento do Tribunal Constitucional. O que critico é o argumento do goberno central para facer o recurso, o argumento do Partido Popular para facer o recurso, que non é a medida en si sí do euro por receta, senón que non é competencia eh, da comunidade autónoma. En calquera caso, eh eu creo que ese discurso que acabamos de escoitar de que xa está ben de victimismo, etc., de que ben eh o Partido Popular e CIO foron moi amigos en en canto CiU, eh pois non só partillaba, sino que en ocasión se adiantaba ás medidas, eh, digamos, antisociais á hora de afrontar pois, a situación de, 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 feito, de crise. De feito, de feito e, o, o, o aprobación o part... do euro por receita, se si lembrades ben, uh -huh. eh, aprobouse no, no Parlamento catalán, pero coa extensión do Partido Popular. É dicir, sí, a extensión do Partido Popular pero que, facilitou esa aprobación. E que eu lembro que mesmo oh, Mariano Rajoy, o dirigente do Partido Popular, teñen posto como exemplo Digamos, a atitude a atitude de de CiU, porque iso facían mesmo cando estaban na no oposición o o o Partido Socialista. Claro, a cousa muda cando eh a, cando a, digamos, a a posición de CiU se decanta tamén de maneira clara pola eh pola soberanía, non? Entón, eu creo que hai tamén moita demagoxia e moito victimismo eh en en relación con isto no Partido Popular. A mí non me serve o argumento de que eh CIO cuestiona o AVE a Galiza. Cio pode dicir o que queira en relación co AVE a Galicia. lo ha denunciado ante la Unión a de que Unión Europea. Un AVE... que... Si, sí. Sí. pode dicir o que queira en relación co AVE, o máis grave. Perdona, se me deixas explicar. Si. Ciu pode dicir o que queira en relación co AVE Galicia, efectivamente. O que acontece é que do punto de vista práctico, se si non hai AVE no 2012, que non houbo, no 2015, que non haberá, e no 2018, non é responsabilidade de CIO é do Partido Popular en primeiro lugar e do Partido Socialista nos anos que lle correspondeu gobernar. Por tanto, non fagamos de magoxe con isto, porque o que poda dicir Cío non ten ninguna trascendencia. O que fai o goberno do Partido Popular si ten unha trascendencia práctica. E unha última cuestión. Claro, eu tampouco comparto a súa opinión de que ahora como estamos en crise de dedicarse a isto da soberanía, iso é, iso é para despistar. Mire, é que eu non coñezo por o miúdo do caso de Cataluña, pero coñezo ben o de Galicia. E eu teño claro que neste momento a única posibilidade real que ten o noso país de eh, sair da crise por menos de buscar unha saída social, xusta, da crise, que non pase unha vez máis por salvar os bancos e salvar os ricos á costa do povo é precisamente a soberanía. E eu poño exemplos concretos. Outro día manifestáronse en Santiago de Compostela máis de 5.000 persoas de Nova, de Nova Galicia Banco. Claro, hai pendentes 2.500 despidos, non porque o decida o goberno galego, Non porque o decida a Nova Galicia Banco, non porque o decida a Galiza en definitiva, senón porque o decide Madrid e o decide a Unión Europea. Iso non responde aos intereses de Galiza, senón a outros intereses distintos. Se tivésemos capacidade real de decidir, no habría despidos en Nueva Galicia Banco no se vendería a precio de sal en Nueva Galicia Banco transformaría en una banca pública galega que serviese los intereses económicos del país, para eso se observa soberanía, por lo tanto non penso no pienso que sean cosas distintas A ver, Yo, por aquí, si Ana cosa, mucho, sí. eh, Cuando se habla del tema de, del tren de alta velocidad, que la responsabilidad es del PSOE y del PP, hombre, el bloque también tiene algo de responsabilidad porque cuando se presentó en el Parlamento Español una resolución de reprobación de la ministra de Fomento, Magdalena Álvarez, porque no cumplía con los planes de Galicia, el Bloque no apoyó a Galicia, sino que se puso del lado del Partido no, Socialista. No, no, no. Es cierto, es cierto. Se puso del lado de Magdalena <laughs> Álvarez eso, para eso no también, apoyar el AVE a Galicia. Eso, bueno, no solo mirar pasa. en la hemeroteca, ¿no? No de cuestión de mirar en la hemeroteca la actitud mm. que tenía el bloque con respecto a la peor ministra de fomento que hubo en la historia de España respecto a Galicia, que es Magdalena Álvarez. Y hay que llegar ahora a la época de Ana Pastor, donde ella, recordemos que cuando llegó al ministerio se encontró, por ejemplo, en Aena, solo en Aena un agujero de 40.000 millones de euros. Se encontró... Con que absolutamente ni una sola expropiación de terrenos que se había hecho a los ciudadanos gallegos para construir el ave estaba pagado es que ni un euro y en esas circunstancias le ha dado un impulso que no se le ha dado durante estos años entonces el PP acaba de llegar y yo creo que todo el mundo está reconociendo la labor que está haciendo Ana Pastor que no se hizo antes pero seamos coherentes y lo que no podemos ahora es echar la culpa al PP cuando en su momento apoyamos incluso los presupuestos del Partido Socialista de Madrid y no apoyamos ninguna de las medidas contra la peor os repito, ministra de Fomento, que cuando hablaba del Plan Galicia recordamos todos la definición escatológica con la que se refería la ministra de Fomento a las infraestructuras gallegas. En cuanto al euro, por receta, hombre, yo creo que hay que ser coherente y decir si recurre el gobierno... Nos, si estamos en contra del euro por receta, nos parecerá bien que recurra el gobierno, pero lo que no puede ser es en un caso utilizar un argumento, en cambio, si lo hace Ignacio González, hay que decir que es porque se carga el Estado de bienestar. De todas formas, hablemos en el caso de Galicia, y en el caso de Galicia, afortunadamente, pues no se ha implantado esta medida. Lo que ha dicho la Consellería Estado es que no se lo plantea, que no está a favor no del de euro por receta, no está en la agenda. Entonces, bueno, pues en el caso de Galicia, si lo ponemos pues a mí me parece bien lo que está haciendo la ciudad de que no aplique el euro por receta. Pero lo que yo creo es que hay que tener un poco de coherencia. Y respecto al, al discurso eh, victimista de, de Artur Mas, yo creo que, que los ciudadanos eh, son conscientes y que se está recurriendo al tema del soberanismo para ocultar el problema de fondo que para todos los ciudadanos, si así se ven en las encuestas, es la situación económica, la crisis económica. En Cataluña se cierran quirófanos, se cierran colegios, eh, no hay dinero para pagar las nóminas y la culpa, ¿quién la tiene? Pues me imagino que el gobierno autonómico que hubo allí y que está ahora es el responsable de la situación de las finanzas públicas y quieren ocultar esa situación con un debate que a mí me sorprende también el eufemismo que dicen ahora de queremos no, el derecho a decidir. Hombre, que sepa yo, hasta ahora los catalanes han tenido elecciones democráticas durante muchos años y han decidido. Entonces dices, ¿qué es eso del derecho a decidir? ¿no? Yo creo que hasta ahora han decidido con, con libertad todos los gobiernos que ha tenido la comunidad autónoma. Entonces no entiende este concepto nuevo que ha sacado Artur más del derecho a decidir. Bueno, un, a ver, un concepto sí. que quiere que se sume OPSC. Ya, ya, pero, pero si dice, se... a decidir, hasta sí. ahora han decidido. Pero, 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 creo. A, ver, a, ver, a ver, a mí no sí. me interesa... de todo. Fácil esto. de entender, Néstor. Sí, sí. sí pero lo que me interesa es hablar menos de... Que si Cataluña está... Sí. A ver, hay una cosa clarísima que... unha política neoliberal a, a medida do Europroceto é unha política absolutamente neoliberal pero neo, neoliberal en Madrid e neoliberal en, en, en Cataluña Eu estou de acordo co recurso por parte do goberno de Madrid estou de acordo co suspensión cautela, cautelar por parte do Tribunal Constitucional en Cataluña pero non hai que esquecer que CIU é un partido un partido ou unha coalición de partidos vemos o tema do Unión Democrática do Urián Lleida, todo, en fin, todo isto que está no candelero e tal Que un partido neoliberal, un partido conservador. É un partido, é un, par ¿no? <laughs> un, un, un partido conservador. É un partido sí. que está aplicando unhas duras medidas de axuste en Cataluña, durísimas medidas de axuste, é eh, un partido que traballa, digamos, para a burguesía catalana, para a alta burguesía catalana, que son precisamente os seus líderes. Entón, eh vamos a centrar isto, vamos a centrar isto, é es dicir con esta Eh, con esta convocatoria de eleccións tamén o que pretendero unha, para min non deixa de ser unha cortina de fume e así eh lle fixo pasar o ollo pagou parte do seu electorado a Turmas. Uh -huh. Entón, bueno, o recurso que ten neste momento pois pues, ser, aliarse pois pues, con, con con Esquerra republicana e ao final pois pues, veremos a donde o leva, pero sigo insistindo que eh non deixa de ser as políticas, tanto esa política do Eiro por receta en Cataluña e en Madrid, é unha política neoliberal, como outras políticas catalanas. É dicir, acabo de chegar a Barcelona e chamoume a atención outro día que estaba nun hotel, e, e dixeronme en recepción, temos que aplicar a taxa turística. É dicir, como a taxa turística? Sí, sí, eh, cobráme, eh, eu estaba nun hotel bastante bon e tal, cobráme dos euros por noite, dos euros por noite por estar, por, por estar en Cataluña. Entón, dixen, coño, Aquí parece que están cobrando por todo, é decir, el voa Pois Vasco voa Euskadi, voa a Madrid, voa o to... no que chamáis me cobra, non? É decir, o que está facendo o goberno catalán son as medidas de ajuste tremendas. vayamos al a centro de debate no los tópicos eso es una cosa de políticas sí, neoliberales etcétera etcétera Aquí estamos viendo tópicos, en, tópicos, que en, no. bueno pero que en Galicia que gobierna el Partido Popular no se están tomando estas medidas y tú mismo lo decías en Cataluña que gobierna Convergencia unión con el apoyo de Esquerra republicana dices se están tomando este tipo de, de medidas es decir la contradicción quiénes eh, son los progresistas en Galicia el gobierno del PP que no está tomando este tipo de medidas o un gobierno como el catalán que gobierna con el apoyo de Esquerra y que sí está tomando no. A ver, eso no eso no, es no, es de, a mira, por eso Ana Ri pensando la respuesta de Son también, tópicos, eh, mi... sí, bueno, ver, no. Son tópicos, no. Son tópicos, sí, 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 sí. no. Primeiro porque... Claro. Es la realidad. Primeiro porque, no caso de Cataluña, eh, as medidas que veo adotando o CIO fixo as con maioría absoluta. Yo non se ha puesto a Esquerra Republicana, non as han revocado. Pero se me permite... Se me permite ese argumentar, igual nos acabamos entendendo. Si non, non. A maioría eh, das decisións que adotou até agora Fixos eh, con, maio... eh, bueno, no. con maioría absoluta non? Cunha, no, Con amplísima si... maioría Con a maioría simple. Simple, simple No borde da maioría absoluta nos últimos, nos últimos dous anos E con apoio do Partido Popular en Cataluña por certo, sí, Con sí. apoio do Partido sí, Popular en Cataluña e coa posición sí. de Esquerra República Agora abres un novo período Onde hai un acordo no que non, non, por iso digo que a demagogia ten que ter límites, non fagamos, non digamos cousas que non son certas, no que Esquerra Republicana non está no goberno e no que hai un apoio con obxectivo fundamental que é o do referéndum de, de soberanía. Ben, claro, pero, eh, sino... dito isto, dito isto, eu creo que o do dereito a de decidir non entende que non queren porque é moi fácil decir, e tamén moi, moi demagóxico decir, que os cataláns votan en eleccións libres e democráticas, sí, pero carai, se respetamos entón o que, o que, o que votan nesas eleccións, eh, creo que a atitude do, do, do Partido Popular e do Goberno Central non se explica ou queda fora do que son parámetros democráticos, porque acabamos de ver que eh, máis do 60% da poboación votou a favor de dúas, de tres candidaturas que levaban expresamente a independencia no seu programa electoral e eh, hai máis dun 75% do Parlamento que está a favor efectivamente de que se convoque un referéndum vinculante. Frente a eso que é unha decisión democrática do povo catalán expresada nas urnas, frente a eso a posición do Partido Popular é a de decir que recorre o Tribunal Constitucional e xa ten habido ameazas máis que veladas de que o exército pode intervir en Cataluña porque é así. Fixemos Hombre, yo, en contraste. Eu non escuchaba perdón. al ejército sí, nada de sí, sí. eso al contrario, sí, sí. yo, sí. lo que Por escucho de... a Pedro Morenés e a todos, por... que, que el ejército está moi tranquilo. O, o, o discurso, o no último discurso de Pedro Morenés, precisamente, no, eh, na, Pascua, na Pascua Militar, había unha alusión de de lado a isso. No, la Con no, artigo 155. Agora fixémonos no contraste. No, sí, a ver, remata, sí, remata sí, Néstor, e logo... Fixémonos no contraste desa posición coa do goberno británico. Acaba de aprovar a Câmara dos Comuns. O referéndum de independencia de Escocia pero no, que no 2014. Que Escocia claro, non ten nada que ver o caso no, ese tamén, non, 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 no, no, histórica mente, non ten que ver. No ten absolutamente nada que ver ni la situación constitucional del Reino Unido ni el caso no, de Escocia e Cataluña. No, es si, que non tiene si históricamente calquera historia que, que, no no bueno, que ver. nada no, que no, no, vamos, Vamos a deixar que rematen isto, que remata xa. Escocia é anterior mesmo a de Cataluña, pero en todo caso, non tiene nada que ver. En todo caso. Aí Hai unha diferenza moi clara. O goberno británico está en contra la independencia de Escocia, pero acepta que son los escoceses y las escocesas que deciden y por lo tanto legaliza un referéndum vinculante en Escocia. No caso de Cataluña e no caso, supoñemos que do País Vasco e de Galiza se chega a, a, darse esa situación, a posición do, do, do Partido Popular é que xa non hai a posibilidade de que a cidadanía se exprese en referéndum no, é, é sobre, sobre la esta asunto. É respetar a Constitución. A posición eh, del Partido Constitu... Popular e del Goberno é no. no respetar a Constitución. Pero é que a Constitución non di nada se... de que, que non poda haber un no? referéndum vinculante. Como que, eh? que, no, como no, que non? Eh, non eh, no, eh, se pode eh, hacer porque eh, non lo permite a Constitución eh, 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 española. Dígame en que artigo a Constitución di tal cosa. Dígame en un. A ver, Ana, muy buena. breve, muy breve. Sí, luego nos hablaba que de, de, que de, que de que si claro, el apoyo que del PP, bien. vamos a ver, la realidad es que en este momento en Cataluña gobierna Convergencia Unión con el apoyo de Esquerra Republicana, aunque no esté en el gobierno. Y Esquerra Republicana apoya todo tipo de medidas de recorte a cambio de esta consulta soberanista. Es eh, soberan. decir, menuda de incongruencia, que soberan. falta de principios soberan. y que falta no, de todo. Pesó, ni siquiera. No planteamiento. Si hay no, este. consulta de soberanía, si admito todo tipo de entonces, expliquémoslo, pero expliquemos si quién está ahora en el gobierno. No, no, gobierno que es creo que convergencia con el apoyo de Esquerra Republicana en precisamente... el caso de Galicia que gobierna el Partido Popular y no se están Ahora, tomando Moncho, ese bueno. tipo de medidas. A ver Moncho, no, estáse eh, tomando que otra yo, bastante peor. Eh, desde, no, desde no, el no, principio no, esto no, no, estoy tratando, no, estoy tratando Moncho, de hablar no. desde el principio, estoy tratando de hablar en dos claves, en dos claves mm. sin tocar o fenómeno nacionalista. Es decir, estoy deixando, tratando de deixar a un lado o fenómeno nacionalista, tanto do nacionalismo catalán como o nacionalismo español. Eh, isto de falar de dous tipos de políticas. Por un lado, políticas progresistas, e por outro, por outro lado, políticas neoliberais, como aplicación destas de medidas que acabamos de mencionar. Pero eh, eh o, o que si sí, eh curioso é eh, a situación que se está producindo en Cataluña, donde si sí, efectivamente hubo un resultado onde eh, eh, CiU perdeu parte dos apoios que tiña e Esquerra Republicana subiu, pero que ao final ese acordo, ese acordo que que chegaron de gobernabilidade, no cal Esquerra Republicana non entra no goberno catalán e, paradoxalmente, fai unha marcaxe desde fora todos os luns pola mañá a todas as medidas que, que adote o goberno catalán de luns a xoves ou de luns a vendres. Creo que estamos nunha situación eh, eh, a nivel de gobernabilidade non me parece adecuada. Agora, hai, por outra banda, o equilibrio eh, eh, e as demandas soberanistas acabanse de presentar de diferentes propostas no uh -huh. Parlamento catalán, que teñen que ser as nos próximos días, uh -huh. e estamos entrando noutra vez nun xogo de, de, de palabras, porque uh -huh. uns falan de, de, de soberanismo, claro. outros falan de, de independentismo, outros falan de autodeterminación, uh -huh. é dicir, entramos nun debate terminolóxico que, uh -huh. eh, para min, o máis importante neste momento é adotar políticas claras, xa se sean progresistas ou neoliberais. Eu, personalmente, Son más partidos progresistas. Pero estamos hablando de eso, de que vamos, hay un Muy brevemente, sí, ¿no? brevemente, sobre el soberanismo. Tal, y, y sin embargo, los temas de fondo, que son la situación económica, el paro, de eso no se habla. Eh, de, ...vamos páginas y páginas de periódicos donde se habla, pues si cambiamos la resolución, añadimos una cosa, añadimos otra. Y los problemas de fondo no se habla de ellos. ¿Por qué? Pues porque a lo mejor a la convergencia le interesa más esto y también le interesa más hablar del soberanismo que no de lo que hablabas tú al principio, de, de la situación de convergencia con su sede embargada por un escándalo. Eh, la situación de la situación de Unión eh, Democrática, que acaba de llegar a un pacto reconociendo que se había financiado ilegalmente, mm. la situación de los hijos de, de Jordi Puyol, donde, bueno, es que cada día aparece una cosa, a lo mejor interesa, sí, más todo, no sé todo da, esto. También había algún acuerdo. Muy, es muy escandaloso, pero hay muchos. Muy bien, intereses, de momento, sí, el que sí, ha reconocido sí, públicamente sí, que, que, que ha, sí, se ha financiado ilegalmente es Unión en sí, un sí, acuerdo. Lo demás se puede ver presunción de inocencia, pero Unión lo ha reconocido. Estamos moi dereitamente non son que non son verdade, que non son certas, no? non é verdade que non se fale de problemas sociais en Cataluña. Todos os días. Só so, hai que ler claro, outra cousa se si nos informamos no mundo. Claro, si nos informamos sí. en el mundo eh, yo, o si nos informamos... Yo los periódicos lo que, que he di, visto perdona. hoy de ámbito nacional y no voy a dar no, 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 nombres, sí. dedican dos páginas o tres al tema soberanista. Eh, a mí gustaría me gustaría poder eso, hablar... Ya, ya, eh, pero quiero decir me gustaría que no nos sentemos en el mundo. Y, no, y a, modo, a de los los resumo, periódicos, modo de resumo, a eh, todos que, estamos, los periódicos. que estamos... No, quiero decir que me gustaría poder acabar... Dar de que estamos pechando. Sí, sí, sí veña, Néstor, adiante, adiante, no pierdas su fío. No, digo que me gustaría poder acabar alguna frase sin ser interrumpido. En este avivezado debate, está quedando muy bien. Sí, sí, pero claro, si resulta que avivezado... do debate parece me estupendo, pero se si resulta que coa viveza do debate impedimos que alguén non poda ni siquiera eh, argumentar, no, pois sabes, estamos, o teu tempo estamos sempre. truncando o debate, non? A ver. Entón, eh, claro, cando digo, se si nos informamos polo mundo, sei o, por el mundo, sei perfectamente do que falo, se si nos informamos por o, por o que di eh, o Partido Popular. Ora, se, tem, se nos molestamos en ver o que acontece en Cataluña a partir dos, dos periódicos eh, catalans, veremos que a realidade é bastante máis complexa desta que nos está eh, que nos están poñendo eh, ponendo aquí sobre a mesa. E precisamente porque dicía que era o contrario é porque eh, es que a republicana sen entrar no goberno condicionou o apoio desde fora á mudanza de determinadas políticas neoliberais que estaba adotando con anterioridade por acordo co Partido Popular, Converxencia e Unión. E a primeiro xesto, a primeira medida precisamente en que se visualizou esa mudanza foi eh, na, no gravame as, os depósitos bancarios, que era un, unha das exigencias de Esquerra Republicana de Cataluña. Unha ¿no? posición claramente, claramente progresista que acaba de ser recorrida polo Partido Popular porque non lle gusta que os ricos paguen. non? Vamos a ver. Eh, Uy, Ana, Ana, pero en 30 segundos, brevemente, o sea, que no teño tiempo, ¿eh? Brevemente. Eh, eh, mucha demagogia de, en cuanto al euro por receta, es decir, eh, que, ha, no. ha llegado es Esquerra Republicana y ha derogado el Euro por receta. No es cierto, es Republicana está apoyando las medidas que está tomando convergencia. No ha entrado en el gobierno, pero está apoyando, estar contentos esas contentos medidas, entonces, ¿no? apoyando esas <laughs> medidas. Y lo que estoy diciendo es que, que esa situación económica tan eh, tremenda, que en Cataluña se está intentando ocultar con otras cosas. Eso muy es, bien, y, y eh, lo de informarse, yo no voy a citar ningún periódico, porque en todo caso eh, citaría el correo gallego, eh, que por algo estamos aquí, pero yo leo todos los periódicos y puedo asegurar que <laughs> todos los periódicos eh, de ámbito catalán, o si se quiere, de ámbito eh, nacional, dedican páginas. Al tema de la, eh, de la declaración sobre soberanía, y si no, claro, podemos claro. ir a la hemeroteca y se puede ver declaración sí, de soberanía, sí. el euro por etcétera, eh, eh, por Perdón, etcétera, pero etcétera. Lo que pero es estábamos escuchando aquí es que periodos, no hablaban dos pues. problemas no, hablan, sociales. No hablan, no hablan, hablan, No hablará un mundo, no hablará cua... el país. Pero fala a la Vanguardia, fala a Ara, fala eh y la y la web, páginas fala páginas el a lavanguardia fala o periódico de Cataluña, no. claro, non ah, ah, que no. hai outras maneiras tamén de se informar. A ver, no. Moncho, Moncho, vén, émite bueno, segundos e fechamos. A lavanguardia sí. teño aquí e di máis ou menos en, claro. en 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 mensaxes eh, analizando teño aquí varios ¿Sí, claro? varios xornais, os mensaxes da Vanguardia de hoxe coinciden prácticamente con con El Mundo e con El País. Claro. Eh, é es que é que, decir, es que en relación sí. amas están sí. teños aquí subliñados, é dicir, a Vanguardia Di, eh, suspensión de suspensión da medida catalana da medida eh, durante menos cinco meses, fai mención ao aos, as declaracións eh un pouco fora de texto de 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 Homes do Home Forte do Goberno Catalán, eh fai mención a, a ao que recadou a a a, a a Generalitat de Catalunha. Si sí, entendo que non tanto lle agora hoje, senon en general, non Con, tanto por hoje, senon en co, cuestións, si sí, pero que ver que se económica pero precisamente, pero as mensaxes, ¿só? as mensaxes, se vos fixades, eu teño aquí tamén as mensaxes que lanzo o país. E coinciden. están subliñadas estou facendo esa análise antes de empezar o debate. Y... En fin, Nada máis que e non ves diferenza bueno, eu sei que está, bueno, está moi interesante poderíamos seguir por aquí porque quedanos cousas no tinteiro pero hai outros asuntos dos que falar será a volta da publicidade facemos agora un pequeno descanso colle de folgos e volvemos de contado no Faladoiro